Vimos de aprobar o contrato de xestión da Axencia Galega de Infraestructuras para o período 2016-2017. Vamos a investir nesta Axencia de Infraestructuras tan só nestos dous anos ao redor de 500 millóns de euros, o que supón un 6% máis de investimento público con respecto aos dous anos anteriores. Inclúe a Axencia de Infraestructuras 4 liñas de actuación: plan de reforzo de firmes, en definitiva, mellorar o que temos, liña de mellora da seguridade viaria, plan de sendas, que xa coñecen vostedes, e tamén un investimento de 266 millóns de euros en execución de novas estradas. En consecuencia, vamos a investir, no que a estrada se refire, un 6% máis do que viñamos investindo en anos anteriores.